vamos, nin outros secretarios e interventores, digo, os datos que vamos a ter que pagar da mancomunidade. Non temos ningún tipo de resposta, non temos ningún tipo de información. Nós fixemos unhas alegacións e queremos saber que nos respondan as alegacións. E se non, que os erros que cometeron, que os corrixan, e nos aceptaremos esa cifra, esa subida, pero que ahora mismo a que temos non nos parece que ten que ser, que non se respetaron os estatutos para os baremos que acordábamos sempre para facelo. Que non nos hai que respetar os estatutos neso, non habrá que respetarlos en nada. Non lo sei, non quero falar deso aquí. Quero saber que non temos eses datos. E logo faltamos de inversións que os vamos a dar a Tureo, pero tamén dependemos. Porque, que temos para inversións? Se non sabemos o que vamos a pagar. Vale, sacou o tema da comunidade dúas cousas. Eu non sei, estuve lendo o que usted me decía aí. Bueno, falamos dos presupostos unha das cousas é se para o próximo pleno que haga ordinario no de marzo consensuar unha moción os tres grupos políticos para pedir que se faga unha vez por todas unha asamblea, porque levamos unha asamblea tempo e tempo. Non vou antes de aí. Están ahora mismo, sábeno perfectamente, e ao mellor unha das... Non quero falar máis deso. Se quere preguntarme... Outra cousa, sobre recibos nunha comunidade, os recibos nunha comunidade, págase pola cuota vella ou non se paga? Pola cuota que temos. Pola cuota vella están pagando recibos. Porque era unha dúbida que... Non estamos pagando todo, pero por esa. Porque outro día tuve unha xuntanza e dixeronme que lo usame que non estaba o día e eu dixenlle que a última vez que falamos que sí que estábamos, por iso era a miña pregunta. Incluso que ao mellor foi unha orden equivocada e non sei se ao final se fixo ou non, de pagar cuotas que non nos liquidaran, o sea, que non nos chegaran. Agora chegaron xuntas 3, verdad? Non, nin sequera chegaron. Prefería que eso si... porque non me acordo ben. Eu decía, pagar hasta que non nos liquiden. Aquí chegou o primeiro trimestre con esas cotas que recurrimos. E a partir de aí non chegaron ninguna. Pero nós pagamos todo o ano 2024 cas cotas antigas. Está todo pagado. Novembro e decembro pagámoslo ahora, aprobouse a semana pasada. Non sei se foi nos decretos... Sí, foi... Non sei se a mellor non foi nos decretos de Sanidade. Non. A mellor non está aí porque... O que me confundí agora e tiña que non sabía se eran os últimos do ano pasado ou xa eran deste ano. Non, deste ano quedamos en que vamos a esperar a que nos liquiden este ano, non vamos a pagar por adiantado algo que non nos liquidaron. Porque eu non quero que me utilicen ese argumento, non usame non está así. Usame sí. Se nos mandan, pum, pagamos. Incluso lle dai a de pagaros en que nos liquiden. Sí, claro, que falábamos diso para... Pero me están dicindo que consultamos a opinión da secretaria, por suposto, e logo o consultamos incluso con un letrado, e que non debemos facelo. Vale, nada máis. Vale, pois levantamos a sesión e moitas.